Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de luns, día 9 do mes de febreiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe llesimos a falar, en principio, de que está cheo xa máis de un bus da excursión a Ribadeo que habría na xornada de hoxe. Tamén falaremos de un corte en suministro de agua que haberá o mércores do Antroido que se organiza no Concello de Cerceda e tamén de que este sábado que ven, sábado día 14, hai sábados de baile. Aínda quedan entradas para o partido de baloncesto, falaremos tamén de a noticia de que o Colexio Cruce vai a renovar a súa cuberta a partir do mes de abril, na primeira quincena, segundo din dende a Xunta. Falaremos dese novo centro de transformación que se ubicará en Pedamúa, da laconada que haberá en Queixas e de que Encroba sigue como zona tampón na Polilla da Pataca. Tamén recordamos o programa de promoción da saúde e das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos. Xa pechou o plazo para o mes de maio, queda agora para o mes de xuño. En canto aos deportes, e luns sabemos os resultados dos nosos equipos desta fin de semana e de como lles vai, e do tempo, porque para mañán de novo outra fronte barrerá Galicia e nos traerá máis precipitacións. Como decíamos ao principio, a empresa Espina y Delfín, concesionaria do Servicio de Agua do Concello de Cerceda, avisa de que este mércores que ven, día 11 de febreiro, pola mañán, dende as 9 ata as 2, hasta as 12 do mediodía, de 9 a 12 do mediodía, vai a estar cortado o suministro de agua en Pau do Lobo, en Tourío, en Openzo, en Costa Bella e zonas rurais anexas para facer melloras no suministro. Así que teñan precaución con electrodomésticos que precisen de agua para funcionar especialmente, pero tamén para a vida cotiá, que este vindeiro mércores, día 11 de febreiro, este mércores que ven día 11 de febreiro, de 9 da mañán a 12 do mediodía, estará cortado o suministro de agua, lembren, en Pau do Lobo, Tourío, Penzo, Costa Bella e zonas de arredor destes núcleos de poboación para facer melloras no suministro. Mais tema, hoxe luns abría o plazo para anotarse a excursión a Ribadeo, que lembren vai a ser o sábado 28 deste mes de febreiro. Pois ben, a día de hoxe xa se encheu un autocar, un bus e un segundo autocar xa vai pola mitade, polo que de momento aínda quedan prazas ata encher ese segundo autocar. Así que, se queren, poden seguir anotándose para esa excursión a Ribadeo que o Concello, a través da Concellaría de Benestar, organiza en un só día, sábado 28 de febreiro. Poden anotarse na terceira planta da Casa do Concello de xeito presencial ou nun formulario que atoparán en internet, na páxina web do Concello. O precio é de 30 euros por persoa, que incluye o autobús, a comida e as visitas guiadas. Se queren ter máis información, tamén poden chamar polas mañáns ao teléfono 981 68 60 68. Lembren que esta excursión a Ribadeo, sábado 28 de febreiro, xa ten un bus e medio cheo. E tamén se aproxima o Antroido que tanta tradición ten na nosa zona e tamén evidentemente en toda Galicia. Este Antroido en Cerceda pois terá lugar, por exemplo, o Concello de Cerceda organiza o martes 17, martes de Antroido, unha festa infantil e xuvenil no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8. Como é habitual, haberá todo tipo de hinchables, atraccións para os presentes e tamén chocolatada para todos. Eso será o martes de Antroido, martes 17 de 4 a 8 no auditorio municipal de Cerceda, no pabellón municipal de Cerceda, e será, como decimos, de 4 a 8 e todo con entrada gratuita. Pero tamén a Asociación Cultural Lucerna organiza o Antroido Veciñal de Cerceda,
que vai a ser xa ca saída do Choqueiro este sábado que ven, día 14 de febreiro. E finalmente a festa será o sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde no campo da feira de Cerceda. A temática deste ano será a de Cerceda Fashion Week by Zara e Osa. Contan ca colaboración, como sempre, dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén do propio Concello de Cerceda. E máis a Antroido, porque máis adiante, xa no mes de marzo, a Comisión de Festas de Meirama organiza o seu Antroido de Meirama. Será o sábado 7 de marzo, unha festa de Antroido a partir das 6 da tarde no campo da festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas coa lectura do testamento. A partir das 8, concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz de adulto e de infantil. A partir das 9 estará o DJ Javi Eiroa para poñer a diversión e a música. Haberá carpa e calefacción. Colaboran os veciños e comerciantes de Meirama e tamén o Concello. Este próximo sábado, día 14, hai unha nova edición de Sábados de Baile. Tomen nota, porque a partir das 7 da tarde e ata as 10 da noite, no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, este sábado 14, Sábados de Baile. Estará o dúo Matices. Cambiamos de tema, aínda quedan prazas para o partido de baloncesto que vai a ser o venres da vindeira semana, venres 20 de febreiro. O Concello, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita os xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Ambos na segunda categoría do baloncesto nacional, que están xogando por recuperar, por volver a Liga ACB, a Liga Endesa. En este caso, lembramos que será dende as 9 menos cuarto no Coliseum da Coruña ese venres día 20. A inscripción está aberta, aínda quedan prazas libres, aínda que son limitadas. Se queren facelo, poden anotarse a través das redes sociais do Concello ou na páxina web do Concello de Cerceda, e se teñen tamén algunha dúbida poden chamar por teléfono ao 981 68 50 01. Falámosles agora do Colexio O Cruce de Cerceda, que ademais de estar este ano de aniversario, de 50 aniversario, vai a renovar a cuberta a partir do mes de abril. A Xunta de Galicia comunicou onte, mellor dito, a semana pasada, ao Concello de Cerceda, que as obras de renovación da cuberta do centro escolar comenzarán na primeira quincena do mes de abril e vai a invertir na actuación máis de €500 000. A Xunta recibiu ofertas de 8 empresas para executar esta obra de cambio de cuberta. O obxectivo da intervención, explican dende a Xunta, é cambiar a parte das cubertas que aínda non foron renovadas. En total son 2.135 metros cadrados en total. O igual que se fixo coas partes nas que xa se actuou, se vai a emplear panel sándwich de 30 milímetros de espesor colocados sobre unha subestructura metálica de pórticos e correas apoiadas sobre o forxado existente, con illamento baixo cuberta de polistireno. Ademais, se modificará algunha das cubertas pasando a ser de 2 augas, aínda que respetando en calquera caso a pendiente xa existente. Apuntan dende a Xunta que se colocarán asimismo canalóns e baixantes novos. Será na primeira quincena do mes de abril cando comecen as obras. Mais temas, imos a falarlles agora de un novo centro de transformación, un novo transformador en Pedamúa, porque o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, nos anunciou a pasada semana na charla co alcalde na Radio Televisión de Cerceda a nova instalación de un centro de transformación en Pedamúa, un novo transformador. A empresa Unión Fenosa Distribución está tramitando ese transformador despois da demanda municipal debido aos atrancos que existen en toda a zona coa potencia da liña eléctrica que en algúns momentos do día non chega aos 200 voltios. Para solucionalo se instalará un transformador en Pedamúa. Asimismo se están estudiando zonas como Castelo ou mesmo Meirama para solucionar problemas de microcortes no suministro, pero tamén de potencia. Cambiamos de tema, falámosles de festa, de unha laconada que haberá en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas. Será o vindeiro 28 de febreiro, o vindeiro 28 de febreiro ás 2 da tarde no campo da Festa da Veleira. Previamente haberá sesión vermú a 1 e despois baile a partir das 8 co dúo Reflejos. O menú é a base de cocido,
viño, agua, refrescos, café, chupite, postre, etc. Os tickets están dispoñibles no Bar Pallas, no Bar da Estación, no Bar Morriña ou na cervexería O Parque. Os tickets están a disposición ata o 22 deste mes de febreiro. Os precios para os adultos 35 euros e para a rapazada 15 euros. Haberá carpa climatizada. Un día máis lles insistimos en que na parroquia de Encrobas vai a seguir como zona tampón na Polilla da Pataca despois de que a Consellería de Medio Rural publicara fai 2 semanas no Diario Oficial de Galicia a actualización da zona demarcada pola polilla guatemalteca da Pataca. Se en xeral os datos siguen sendo bons, ten que pasar 2 anos dende a última aparición para que se dé como esa zona libre da polilla. A parroquia de Encrobas vai a ser aínda zona tampón porque non pasaron eses 2 anos. Que quere decir ser zona tampón? Pois o que significa é que van a poder, igual que nos últimos anos, facer os seus cultivos de patacas libremente, pero coa obligación de comunicar a Xunta as parcelas nas que se leva a cabo e a cantidade. Un trámite que se pode realizar directamente no Concello de Cerceda nas oficinas de Medio Ambiente. Recordamos tamén que o Concello, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, está organizando o programa Promoción da Saúde, que se cambiou para a xornada dos mércores. Van a ser xa todos os mércores ata o mes de xuño con actividades teórico-prácticas no viveiro de empresas de Cerceda a partir das 11 da mañán. Haberá alimentación, clases e xornadas sobre alimentación saudable, tamén haberá sobre talleres de cociña, benestar emocional ou actividade física. Se queren sumarse é gratuito, poden facelo directamente chamando o teléfono 881 98 15 53 ou chamando por teléfono o Concello Servicios Sociais 981 68 60 68 ou achegándose ali os mércores polas mañáns a partir das 11 no viveiro de empresas de Cerceda. Recordamos tamén que as probas para a obtención de graduado en ESO para maiores de 18 anos xa pechou o plazo para o primeiro dos exámenes que vai a ser no mes de marzo. Agora, se queren presentarse para o examen do 5 de xuño, o plazo será no mes de abril, do 7 ao 17 de abril. Esa é a información para os que estén interesados en graduado en ESO. Se queren tamén que lle axuden a tramitalo, poden facelo a través da Oficina de Promoción e Emprego do Concello que dirixe Belén Viqueira, que está na primeira planta da Casa do Concello, ou poden chamar por teléfono 981 68 50 01 e que lle pasen ca esa oficina, ca oficina que dirixe Belén Viqueira. En canto aos deportes, pasamos o calendario e os partidos que tiveron lugar esta fin de semana. A pesar do mal tempo, se disputaron prácticamente todos eles onde estaban os nosos equipos. Na primeira categoría, Galicia, o Queixas empataba a 2 tantos co San Lorenzo, partido disputado en Santa Cruz de Montaos onte pola tarde. Queixas 2, San Lorenzo 2. O descanso se chegaba con empate a un tanto. O Queixas tivo sempre que ir a remolque, empezaba por diante o San Lorenzo, empataba o Queixas con tanto de Mateo, volvía a adiantarse o San Lorenzo e nos últimos minutos Mateo de penalti conseguía empatar o encontro e levarse ou quedarse con un punto e sumar un punto máis na clasificación. Un partido donde, un encontro donde o Queixas tivo que xogar a última parte do partido con un home menos e aínda así conseguiu empatar o partido o equipo de Pablo. Queixas 2, San Lorenzo 2, un Queixas que sigue na mitade baixa da tabla fuxindo dos postos de descenso. Na terceira categoría Galicia, os nosos equipos tiveron estes resultados. Lembren que había un derbi entre o San Martiño e o Atlético Cercedense que se saldou con empate a 0 tantos. San Martiño 0, Atlético Cercedense 0, encontro que, como decimos, se disputou no Roxo e que pois a chuvia e o mal tempo impediu tamén que se xogara con certa fluidez ou normalidade. Aínda así,
O partido tivo as súas oportunidades, especialmente o Cercedense, pero ao final remataba con empate a 0 tantos, San Martiño 0, Atlético Cercedense 0. Pola súa parte, o Rodís perdía na casa 1-2 contra o Carral B. Rodís 1, Carral B 2, o tanto de o Rodís acadado por Óscar, pero non foi suficiente para, a pesar de chegar ao descanso con empate a un tanto, ao final o Carral conseguía levarse os 3 tantos. Na clasificación, o Atlético Cercedense sigue aí arriba, loitando polo ascenso, San Martiño na mitade baixa da tabla e o Rodís penúltimo na clasificación. No fútbol femenino, unha nova, pois vamos a decir, no fútbol femenino, un novo resultado aplastante do Atlético Cercedense femenino. O resultado foi de Ordes B 1, Atlético Cercedense femenino, que é líder intratable, 10. Un 10 foi o resultado, cos goles acadados 3 por Laura, Sara García, Sara Fernández, de María, de Noelia, de Inés, de Raquel e de Leticia. Gran parte dos goles, evidentemente, por moitas xogadoras do Atlético Cercedense, que refrenda así o seu liderato en solitario con este resultado abultado de Ordes B1, Atlético Cercedense femenino 10. Os xuveniles no fútbol de base do Atlético Cercedense pois conseguían un empate fora da casa que sabe a pouco, porque ao final do encontro todo indicaba que podía levarse os 3 puntos o Atlético Cercedense. Monelos 3, Atlético Cercedense 3 o descanso, e chegaban con empate a 2 tantos. Adiantábase o Atlético Cercedense e na última parte do encontro, nos últimos minutos, incluso en propia porta, o equipo do Monelos empataba. Os tantos do Cercedense, 2 tantos de Cristian e outro de Pablo. Os cadetes, que tamén van líderes, vencían a domicilio o Zacesuras 0, Atlético Cercedense cadete 5, tantos de 2 de Hugo, outro de Edwin, outro de Alex e outro de Iván, que siguen afianzando o liderato. Os infantís vencían fora da casa, Curtis B 0, Atlético Cercedense infantil 1, o tanto de Darío doulle os 3 puntos o Atlético Cercedense infantil. Os alevíns o xogaba o equipo A e perdía contra o Atlético San Pedro. Atlético San Pedro 8, Atlético Cercedense Alevín A 3. E os benxamíns tamén só xogou o equipo A e venceu en Arteixo. Arteixo B1, Atlético Cercedense Benxamín A 5. E os prebenxamíns empataban con Montañeros. Montañeros 2, Atlético Cercedense Prebenxamín 2. Magnífico resultado dos máis pequenos do Atlético Cercedense. No fútbol de veteranos había un derbi na segunda división de veteranos entre o San Martiño e o Cerceda. San Martiño 2, Cerceda 1. Lembren, un San Martiño líder da categoría contra un Cerceda que está na parte máis baixa. Ainda así, o resultado foi igualado. O descanso chegábase con empate a un tanto, puñase por diante o Atlético Cerceda, mellor dito, de veteranos co tanto de Suso, pero o tanto de Mosquera e outro en propia porta do Atlético do Cerceda de veteranos, pois ao final dabanlle os puntos o San Martiño, que sigue líder destacado na categoría. E o Rodís perdía na casa contra o Cervera. Rodís de veteranos na segunda B 1, Cervera 4. O tanto do Rodís de veteranos acadado por Roberto. Xa co tempo rematamos, para mañán continuamos con novas frontes. Unha fronte moi activa vai afectar a Galicia na primeira mitade do día de mañá, deixando ceus moi anubrados con precipitacións localmente fortes na mitade oeste e nas zonas altas. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprando suroeste, que serán de novo moderados en xeral e poden ser fortes no litoral e nas zonas altas. Por lo tanto, teñan mañán precaución, porque haberá de novo chuvia intensa e persistente. Pois co tempo rematamos o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís. Na redacción, en quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.
máis.